Hola, son Alfonso da Editorial Saurobux. Somos unha asociación cultural sin ánimo de lucro. Temos xa editado bastantes libros. Todo comezou con unha especie de brincadeira de libro de poemas meu, de colaxes e poemas. Se chama Lúa Plenur, este libro que está aquí. E foi o primeiro libro que editamos. Ao principio iba a ser simplemente ese libro da editora. A editora foi a partir deste libro o que se nos ocurriu comezar a realizar, non? Empezamos a sacar distintos libros. O noso cometido é máis ben para de alguma maneira asociarnos con xente do ámbito local e das marxes, non? Así pois, despois de editar Lúa Plenur, pois editamos outros libros, primeiro un fotolibro meu que se chamou Instalacións e outras deformidades pseudoartísticas no territorio urbano, con distintas colaboracións. E despois nos fomos achegando outra xente, non? Entón, contactamos con Yelcho Marcos da Llariz, que é un colega da asociación que era antes a Camballota, agora está a CNT da Llariz. E, bueno, este colega empezou, foi o inicio de colaboración realmente que non foran libros meus, na editorial Saurobux, non? Fomos editando máis libros, por exemplo, o Brevero de Heterónimos de Carlos Rafael. Saurobux, de alguna maneira, empezou entrándolle os autores e as autoras, e despois, unha vez que fomos editando libros, pois foronse achegando outra xente, digamos, pola bagaxe esa que tiña a editorial, non? Quero puntualizar eso, que é unha asociación sin ánimo de lucro, e que todo que conseguimos de alguna maneira revirte na propia asociación, non? Seguimos editando libros. Pode presentar unha chica? Sí, falo de Diarios de Coresma e Cuarentena. É un libro que é un poemario de Naire e Anes Quinta, con fotografías, bueno, é o pseudónimo, é o pseudónimo de Mónica González de Besa, e as fotografías son de Natalia González de Besa. De alguna maneira, pois é un libro que está falado do confinamento, da pandemia, é un libro cargado de erotismo, de alguna maneira é un libro que fala da injustiza dos confinamentos, da xente presa, porque tamén habría que facer moitas amnistías aquí na Galiza, e fala tamén do amor por o lugar onde estuvo confinada, que foi o Sar, foi no barrio do Sar en Compostela, e o carón do río Sar, non? Que se ve na portada. Que se ve na portada, tamén sí, precioso. Sí, e, bueno, este último libro editado por Saurobux, de alguna maneira, pois... Estámoslo celebrando aquí na Galería Dodo Dadá, gracias a Xosé Marita, claro que, sí. Que sirven de apoio para tantos cousas, eventos. Para tantas cousas. E iso. Claro, pois enhorabuena a todos moitas por gracias. Estas novas iniciativas. Moitas grazas, chicos. Vale, moitas gracias a vos. Gracias. Aí estamos, bueno, a verdade é que... Ten arte, eh? Sí, moitísimas gracias, que artistas, que artistas.